que queiman, alumían, nos reducen a cinzas, nos bautizan en bautismo de fogo. E nós, sobrecollidos, acordamos. Ricardo Carballo Calero é coñecido por moitos como o pai do reintegracionismo. Este escritor e filólogo deixounos unha obra ampla e diversa. Carballo Calero traballou prácticamente todos os xéneros, e quizáis co que máis se chegou a identificar foi a poesía. De feito, tanto o seu primeiro libro publicado en galego como o último foron libros de poemas. Pretérito imperfeito e Futuro condicional son dous poemarios que destacan na súa obra. En canto á narrativa, Xente da Barreira é unha das obras máis emblemáticas deste escritor. Esta foi a primeira novela escrita en galego publicada despois da Guerra Civil, marcando así o inicio da narrativa galega de posguerra. Falamos de poesía, de novela, pero tampouco podemos esquecer o teatro de Carballo Calero. As súas obras caracterízanse por representar o mundo rural desde unha perspectiva que dista moito do costumismo. Unha das máis representadas foi a Farsa das Focas. Entre a súa obra como investigador e didacta podemos destacar Historia da literatura galega contemporánea, unha obra de referencia que foi reeditada en numerosas ocasións. No ámbito da lingüística publicou Gramática elemental del gallego común, un referente para os primeiros estudantes de lingua galega. Foi a mediados dos anos 70 cando o filólogo comeza a falar da necesidade de tomar a lingua portuguesa como referencia, dando así forma ao reintegracionismo. Esta nova corrente plasmarase en obras como Problemas da lingua galega, do galego e da Galiza e da fala e da escrita. Se queres saber máis sobre Ricardo Carballo Calero, consulta as ligazóns que deixamos na caixiña de información.